Estamos no mirador do Niño do Corvo, dende o que podemos divisar o esteiro do Miño e todo o entorno que rodea Tomiño. Esta é a fortaleza de San Lorenzo de Goián, construída no século VII, onde os veciños de Goián protexíanse dos ataques dos portugueses. Con sus pantalones con el blanco mojada. O Santuario de San Campio é de influencia portuguesa. Foi construído en 1804 e nel celébrase a romaría en honor ao soldado romano San Campio. ¿Por qué estamos en Na pedra furada, a meteorización química e a erosión do vento dan lugar a maravillosas formas na pedra.
a batería está estropeada, tenemos que volver para dentro. Podes quitar cosas? Sí, as arañas tamén poden salir. As arañas tamén poden salir que bueno, pues este é o cacharrete. A ver, vamos un poquito. Para que funcione ten que ter agua, iso para empezar. ¿Y tiene agua? Non hai agua. Neste ano que está caindo é complicadísimo. E va, unha palanca que fai presión e há un tapón que unha tabla que baixa para a agua, non? Para a salida da agua. Se dá para baixo, engancha aquí, pasa a tabla para baixo e entra o chorro de agua con toda a presión que ten aí de arriba. Entón fai camiñar a agua. Os muiños hidráulicos do porto de Vilameán foron construídos no século XIX. As familias herdaban o seu uso e facían quendas para a súa utilización. Estamos diante do conxunto renacentista da Torre do Pazo de Terra. A torre actual é unha antiga fortaleza construída no século XVI. Estamos en Santa María de Tebra, na igrexa do século XII que pertenceu á Orde de Malta. Estamos no Monte de Tom, onde hai probas rupestres que din que as terras estaban habitadas desde hai máis de 4.000 anos. Aquí temos o petroglifo de Portas, un petroglifo que destaca pola súa conservación e tamaño. Ah, o curro. Y llevo con ella desde tercero así. Ay, Dios mío. Pero como... ¡Qué pecado, Dios! No hablo con ella y así. No, no, pues non son de camping nunca. Son de curro, non de camping. No curro, a veces no es de cambio. Mira. A Ponte Vella de Taborda é unha ponte romana sobre o río Cereixo que percorre o concello de Tomiño. Dame.
Escola Indiana Aurora do Porvenir, fundada polos emigrantes de Tomiño no século XX, co obxectivo de escolarizar os máis desfavorecidos. Aquí foi mestre Antón Alonso Ríos, que dá nome ao noso instituto. Non caer super recto. Muy económico. Muy coordinado, Estamos na área recreativa do Río da Pedra, o lugar onde nos reunimos cos amigos para desfrutar da paisaxe e da auga. Tomiño, terra de artistas. Estamos na obra Museo de Antonio Fernández Gómez, un dos maiores artistas de Tomiño. Tomiño tamén conta coa obra de escultores internacionais, como é o caso
de Antúnez Pouso. A Praza do Seixo é o principal núcleo urbano de Tomiño e sede do concello. Nela destacan a Praza de Abastos, construída no século XX. Praza e mercado foron renovados recentemente. Este é o noso centro, o IES Antón Alonso Ríos, que está e quedará na nosa memoria.